está grabando. Ahora hay que ir dando la vuelta. Esto no es me equivoco. No voy a sacar. ¿Para qué vine? A mí me contrataron. Sacamos fotos. Ya saliste, ya estás dentro. Tenemos razones en el tema del fútbol. ¿Qué pasó? Vamos a sacar a tallar esto. El zoom es el de delante, ¿no? Joder. Que no, tío. Demasiado, ¿eh? Uy, casi me cargo la cámara. Ahora apagamos. Para pararla. Se ahora apagamos. Qué preciosidad. Boas tardes a todos e, ante todo, gracias por estar aquí con nós todos juntos neste acto cultural. Creímos que iba a vir máis xente, pero de todas formas, para que se cree costume para estas actividades, pois mesmo non está o que hai. Ben, pois aquí teño unhas moi pouquiñas palabras para presentar ao profesor Loreiro. Antes de nada, quero decir que este acto pretende, seguindo a liña iniciada o curso pasado, achegar ao noso centro o seu entorno a través da cultura. Por iniciativa do Seminario de Historia, contamos, como ben sabedes, coa presencia do profesor Barreiro. O profesor Barreiro, Xosé Ramón Barreiro Fernández, é doctor en Dereito Canónico pola Universidade de Roma e licenciado con premio extraordinario en Filosofía e Letras pola Universidade de Santiago e tamén doctor nesa mesma facultade, é membro da Real Academia Galega, é un dos maiores coñecedores da historia contemporánea, dedicando grande parte da súa obra e da súa vida á difusión e divulgación da historia de Galicia. A verdade é que podemos ir falando máis cousas, pero este é un resumen, como ben podedes comprender, non? Como é comprometido coa súa terra, foi un dos pioneiros da utilización do noso idioma no ensino universitario. E ocupou diversos cargos na universidade como decano de da Facultade de Xeografía e Historia e vicerrector de Extensión Cultural. A súa obra é tan extensa que sería difícil enumerarla sen deixar algo esquecido. Citaremos o seu último traballo, a dirección da Monumental Enciclopedia de Galicia, da que xa se levan editados os primeiros tomos. Cantos, por certo? A base de la historia, no, todo. Saíron de estudios agrícolas. É unha obra como... Pero estaba dicindo, pero non é o momento de falar dela, Por porque... iso, non é o momento, pero que quería decir porque o último, solamente falamos do último, porque senón estaríamos moitísimo tempo aquí, sí. Bueno, xa para rematar, temos que citar a súa labor como formador dunha importante xeración de xóvenes historiadores que están espallados por toda Galicia, dedicándose á recuperación da nosa memoria histórica recente. Entre eles hai un profesor do Seminario de Xeografía e Historia deste Instituto, Francisco José López Rubio, aquí presente. Bueno, pois xa, nada máis, non quero falar eu, porque o que está aquí invitado a falar é Xosé Ramón Barreiro, aquí tedes. Ben, moitas gracias á directora por esta presentación. Mellor dito, moitas gracias por a invitación. É a primeira ocasión que teño de falar aquí en público, en lugar dos tipos de outra ocasión, que pasa a ter un público, e además é un público bastante máis reducido. Entonces, bueno, pues, les explico un pouco de como crece esta vida, este instituto evidentemente emblemático, que preparei
falar deste tema. É a primeira vez desde hai bastante tempo en que me enfrento con un tema que non é de Galicia, porque teño como norma falar casi exclusivamente de Galicia. Nesta ocasión foi o que penso que, dadas as circunstancias, dado o momento que estamos vivindo de fortísima intensidade de cambio, pois quizás o tema de estudiar un pouco, analizar un pouco cales son os focos de tensión na política internacional hoxe, seguramente nos axudan a comprender este laberinto de acontecimentos que están a aparecer día a día, e los que ustedes anteriormente así cando falo, procurarei decir posiblemente, probablemente, porque o que vai a suceder, pois prácticamente ninguén o pode asegurar. Estamos justamente no momento do cambio. Diríamos que o acontecimento recente máis importante, por lo menos por a súa trascendencia, vai a ser o desplome do mundo do bloque soviético. Este acontecimento é de tal envergadura que posiblemente a partir deste momento podamos decir que a historia empeza a ser distinta. Porque non é solamente polo desplome do mundo soviético, sino tamén porque a dialéctica que sempre existe entre os países, os bloques, desde o momento que desaparece un dos contendientes, un dos términos, todo o demais, o outro término, experimenta tamén necesariamente mutacións, e non sabemos a que onde van a ir. Dúas palabras sobre este tema do desplome do mundo soviético. En realidade, ustedes saben que o mundo, desde 1949, desde que remata a Segunda Guerra Mundial, e que hai testigo da Segunda Guerra Mundial, o mundo prácticamente se divide en dous enormes bloques. O bloque chamado occidental, capitaneado por Estados Unidos, e o bloque soviético, capitaneado por a URSS. En realidade, estes dous bloques empezan xa a configurarse, a perfilarse en plena Guerra Mundial. Se ustedes ven unha película de Patton, o home aquel general mítico da Segunda Guerra Mundial americana, hai un momento na película en donde, falando con os periodistas, vi neste momento que temos todas as forzas de Occidente situadas no corazón de Europa. É justamente o momento en que temos que aproveitar para empuxar os rusos e eliminarlos de Europa. Utilizan unha expresión moi castrense, dicindo que o que tenemos que hacer es dar una patada en un culo y mandarnos para Rusia. Esta expresión, que logo causou un enorme problema, foi incluso censurado, etc., por manifestarse, indica que xa justamente na Segunda Guerra Mundial os países occidentais, Norteamérica en definitiva, estaban convencida que unha vez vencido o nazismo, para eles o peligro estaría xa no mundo soviético. É dicir, que os bloques empezan a perfilarse na Segunda Guerra Mundial. Muchas gracias, mi amor. De feito, a partir do ano 1949 asistimos a unha toma de posicionamento onde estamos implicados todos. Todo o mundo prácticamente vai a tomar partido por un destes dous bloques. E fíxense ustedes a simultaneidade dos acontecimentos. Cando se inventa a OTAN no ano 1949, justamente invento de Occidente para crear unha fronteira militar frente a Rusia e os países socialistas, no mesmo ano constituíse o Pacto de Varsovia, que non é outra cousa máis que a OTAN e a Unión Socialista. Cando no ano 1948-49 instalase o Plan Marshall coa intención de, mediante o apoio económico de Estados Unidos, recuperar Europa, simultaneamente constituíse o Comecon, que vai ser o mercado común dos países socialistas. Cando Estados Unidos dá a noticia de que acaba de facer a primeira prova nuclear e ter o control do poder nuclear significaba ter o control do futuro, aos 6 meses Rusia demostra que tamén ten a bomba atómica. É dicir, que existe unha simultaneidade de comportamentos nestes dous bloques que revelan o temor mutuo que se tiña e como o seu interés foi ganando para a súa causa unha serie de países que teóricamente eran neutrales.
precisamente ali donde se xuntaban os dous bloques, Alemania dividida, Guerra de Corea, Guerra do Vietnam. Por que hai estes conflictos durante todos estes anos? Hai estes conflictos porque justamente as tropas de un país, ou se queren ustedes, a incidencia da influencia socialista, justamente chegaba ao límite en onde empezaba a influencia dos americanos. Norteamérica, para poder facer frente a Rusia, o mundo socialista, vai utilizar ao longo da historia destes últimos anos diversas estrategias. A primeira inteligente estrategia foi taponar os comunistas, impedir o seu avance, facendo ricos os pueblos inmediatos. De aí vem outra frase. Entendían que cando un povo saborea a liberdade e saborea a riqueza, está cautelizado frente ao peligro comunista. E aí explícase por que Estados Unidos se volta con determinados países. Está moi ben a estrategia. A segunda estrategia é que naquelas zonas en donde dificilmente Estados Unidos podería influir económicamente, porque o mundo é moi grande, foi facer pactos militares. ASEAN, que é a defensa de todo o sudeste asiático, o pacto con Japón, etc. E a terceira estrategia, a menos inteligente posiblemente, que vai a aplicar a Asia e a maior parte de América, vai a ser a seguinte: ali donde non é posible un proceso económico acelerado, o apoio do capital americano, vamos a situar dictaduras. Isto é o sistema que vai a utilizar, pois en Asia, en caso, por exemplo, do Pakistán, caso do Irán, o sea, Persia, e sobre todo en América do Sur e América do Centro. Dende que o fenómeno Cuba e Fidel Castro empezou a convertirse nun centro emisor de ideoloxía. Toda Sudamérica e toda Centroamérica estaba taponada non por unha riqueza, non por un crecimento económico, sino por a medida máis fácil e máis expeditiva, que é poñer un dictador. E os dictadores, evidentemente, son ou eran absolutamente anticomunistas. Por que se desploma cando estaba todo, parece que perfectamente equilibrado? Cando o mundo se había aceptado unha especie de bovina paciencia, de resignación, que non éramos grandes líderes do mundo, por que motivo repentinamente un desplome do mundo soviético? Estamos todavía vivindo, e por conseguinte, o nivel de análisis que podemos facer dese desplome é todavía provisorio. Sin embargo, empezan xa a aparecer obras e traballos que indican e apuntan o porqué da caída do mundo socialista. As razóns fundamentales parece ser que son de índole económica. É dicir, que non houve posibilidades de crear un sistema que funcionara e que asegurara, por menos, ao pueblo un nivel de riqueza que certamente viven outros pueblos. E isto non se consigue, según dimos os expertos, en concreto un libro rapidísimo, acaba de aparecer en Tantaico, que debe ser mexicano ou camerino, di por a extrema e ineficaz burocracia que o Partido Comunista foi capaz ou quiso implantar nos países do este. Fíxense ustedes que para tomar unha decisión de carácter económico unitario había que facer hasta 300 e pico de actas. É dicir, necesitas recollir unha fábrica, supoñamos, en esta zona de Bucarros. As actas empezan en el momento que se empeza a solicitud de aquí, as fábricas constituídas, outras necesidades creadas a través dos alcaldes, e a serie de actos que implican, cheguen arriba, se toman as decisións arriba, e logo se devolvan as decisións, porque hai non solamente o poder central, os poderes ademais regionales, as nacións, etc., 300 e pico de decisións. O nivel de rentabilidade de traballo, a capacidade de traballo, é das máis baixas do mundo. Non hai incentivo, e por conseguinte, non hai deseo de traballar nin de progresar. A burocracia, a falta de capacidade ou de rentabilidade do traballo, e sobre a productividade, e sobre todo, a orientación da maior parte do presupuesto nacional para manter esa especie de ascensión de guerra dunha maquinaria capaz de dialogar ou polo menos de enfrentarse aos Estados Unidos son justamente os determinantes do enorme fracaso económico. E unha vez realizado o fracaso económico,
inmediato e total. Naturalmente, hai o problema das nacionalidades, do que logo vamos a falar. Pero o problema das nacionalidades, en certa maneira, podría solaparse se a situación económica fora distinta e fora outra. Entón, asistimos a este fenómeno que é como unha especie de movimento xeolóxico das nacións. O mundo inteiro está expectante que é o que vai a suceder no este de Europa. Porque non é solamente caído a alto, é a reminiscencia de nacionalismos, algúns existentes e outros parece inventados. Pero repentinamente, toda a Rusia parece unha marmita que está en efervescencia. E non é solamente Rusia, como está aí o caso de Yugoslavia. Que o que nos indica o futuro non o sei. Sobre este punto difícilmente o podemos saber. Pero vamos a clarificar algo máis esta cuestión, falando dun dos focos de tensión que neste momento temos abertos no mundo, e justamente nesa xeografía, que é o problema dos nacionalismos tanto en Rusia como en Yugoslavia. A primeira cuestión que un se lle ofrece cando fala de Rusia que a volta ao mundo parece lógico que nun país tan inmenso pois existan nacionalismos. Pero cando en cambio nos fixamos en Yugoslavia, que é un país pequeno, relativamente pequeno, e que repentinamente en Yugoslavia se fale de 2 ou de 3 nacionalidades, un empeza a entender que o tema das nacionalidades ten un pouco que ver coas dimensións geográficas. Onde están os problemas que van a ir generando o tema e as tensións nacionalistas? Ustedes tengan en conta, en primeiro lugar, que hai un problema étnico-racial moi forte en Rusia. En Rusia non existe unha sola raza. Ademais dos rusos, estamos bielorrusos, estamos ucranianos, estamos moldavos, e son razas distintas. Pero o curioso do caso é que non significa isto que os ucranianos estén todos en Ucrania, nin os moldavos na Moldavia, sino que en zonas tan conflictivas como as do centro de Rusia neste momento, nativos, os kazajos en concreto nativos, hai son un 35%. Os demais son aportes étnicos que chegaron de outras partes. O primeiro problema por conseguinte, o problema étnico. Pero xunto co problema étnico, ou se queren ustedes superponiéndose o problema étnico, e por conseguinte o problema cultural que subyace en todo o problema étnico, está o problema religioso. A pesar de tantos anos de rodillo socialista, a reminiscencia do feito religioso é evidente, e aí está. E incluso, se queren ustedes, a inadaptación que xenera, pois, o caso de Polonia, donde a religión actuou como elemento generador e activador da súa liberdade política, etc., non cabe dúbida de que contaxia. Pois ben, desde o punto de vista religioso, temos católicos, pero temos ortodoxos, pero temos musulmanes. E entón, as variables que se poden crear terra por terra, sin falar da historia, da tradición, simplemente referírnos a estes dous valores de raza e religión mesturadas, provocan situacións tensas e, sobre todo, situacións utilizadas hábilmente por minorías justamente para, cando se busque unha nacionalidade dunha gran nación, é para poder defender o feito mellor o poder un grupo máis pequeno. E entón está clarísimo de que hai unhas élites que están intentando para poder utilizar os mecanismos que vai. O caso de Yugoslavia é bastante distinto. Ustedes saben que en Yugoslavia existen prácticamente 4 nacionalidades escollidas. Porque está a Serbia, que foi sempre un pouco a parte de Yugoslavia imperialista dominante. Está a Croacia, está a Eslovenia, está a Macedonia. Pero, desde o punto de vista histórico, a actual Yugoslavia é un invento de onde. Non está cosido históricamente ese país. Porque resulta que os croatas, Croacia e Eslovenia, durante séculos perteneceron ao Imperio Austrohúngaro. Por conseguinte, están perto de Occidente, de Alemania, para entenderlos. Mentras que, en cambio, Serbia foi unha especie de apéndice do Imperio Musulmán. Entón, nin políticamente hubo sutura entre esas 4 nacionalidades ao longo dos séculos,
nin tampouco o tempo posteriormente foi capaz de crear. Entón, o que sucede é que Croacia e Eslovenia, precisamente por a súa proximidade xeográfica a Alemania, queren separarse do resto, porque entenden que o seu futuro económico e social está moito máis garantizado a través dunha independencia que lle permita introducirse no futuro mercado común europeo. E isto é, no fondo, as razóns que subyacen no plantexamento que estamos vendo a súa Croacia. Cando se dice que Croacia foi nación, estáse facendo ficción histórica. Croacia, como tal Croacia, nunca foi independiente, máis que un período tan corto de tempo e tan triste que é mellor por vergonza nacional que non o recordo. Porque foi nación, pero foi nación baixo o régimen nazi, a través de un goberno nazi, sanguinario, que masacrou exactamente como facía Hitler en Alemania, masacrou a aqueles que non procedían da etnia deles. Recorden, non? Ese goberno de Pavlik, un dos genízaros, diríamos, nazis deste período, justamente creou un goberno independiente baixo o amparo de Hitler. Recordo, digo que recordar isto como testimonio de unha independencia me parece que non é precisamente facer pois unha historia grandiosa e gloriosa. Este é o problema tamén que teñen neste momento os yugoslavos. Pero aparte dese foco de tensión que estamos vivindo, existen outros focos de tensión neste momento no mundo. Recordarán ustedes, últimamente, nos medios de comunicación social de Argelia, hai como un vento, como un simón que está atravesando, pois, diríamos, os países árabes. E os países árabes están atravesando un momento de tensión fortísima. Ese momento de tensión ven determinado por algo que interesa neste momento destacar. Hai que distinguir, en primer lugar, dos conceptos que normalmente confundense, que é o concepto de islamización e o concepto de arabización. Non é o mesmo unha sociedade islámica que unha sociedade árabe. O concepto árabe é un concepto que remite, pois, a raza, remite cultura, tradición, historia, moitas veces casualidade. O concepto islam remite a un concepto religioso. O islam, por conseguinte, non é máis que, cando falamos de islamismo, con caracteres políticos, non é máis que un modelo político que se pretende impoñer nun Estado, pero onde ese modelo político este determinado pola religión. É algo así como o que, de certa maneira, sucedeu en España en algún tempo, en donde a política estaba dictada desde os confesionarios, desde as curias episcopales ou dentro do Vaticano. E cando diríamos que toda a articulación dun código ten sentido e interpretación dentro da religión. Isto é o islamismo, e isto é a visión política do islamismo. Pois ben, cando nos enfrentamos co tema árabe, coa enorme diversificación que implica o tema árabe, porque realmente o tema colle o norte de África, pero colle tamén Asia, temos que facer unha advertencia, e é que en ningún país, a excepción do Irán, hai un goberno político, por conseguinte, determinado pola religión. Isto non quere dicir que todos, que non nega que todos os países árabes teñan como religión oficial o Islam, é outra cuestión. Tamén, en España, pues, a religión oficial foi o catolicismo, pero non quere dicir que nos gobernáramos por a Biblia, vamos. Cando, en cambio, non solamente se declara que a religión oficial é o Islam, sino que toda a articulación política, o código, a vida social e económica, se orienta dende o Corán e dende a interpretación do Corán, calqueira que esta seña, como falaremos das duas interpretacións fundamentales, entón estamos falando de un modelo político, pero profundamente religioso. Os países árabes, sobre todo os países árabes que, por exemplo, Egipto, e outros países inmediatos, Siria, etc., son países que, desde sempre, ainda que se consideraban a religión islámica como oficial, foronse secularizando progresivamente. Sin embargo, repentinamente aparece o fenómeno de Khomeini e o fenómeno de Irán. Que pasou aí? O que pasou é o seguinte, que a religión islámica, o Corán, que é o gran libro, vense transmitindo
Iglesia Católica bíblica, vense transmitindo a través dunha especie de iglesia, que é a que interpreta a palabra de Dios, neste caso a Iglesia Católica. Noutro caso, non existe unha entidade chamada Iglesia, pero sí existe unha interpretación perfectamente reglamentada, que é feita por os sunnitas. De aí que se considere a esa tendencia o islamismo sunnita. Frente ao islamismo sunnita, apareceu unha herexía, que é a xiita. Cal é a diferencia? A diferencia non vamos a introducirnos sobre na teoloxía coránica, que sería moi interesante, pero non é o momento, se todo o mellor adecuado. A diferencia existe entre, así como temos unha interpretación oficialista, perfectamente asumida por los poderes políticos, que é a sunnita. Temos, por outra parte, a uns líderes naturales do pueblo, sacerdotes, os ayatolás, que non son solamente líderes e directores do pueblo, sino que, conforme a súa herexía e a súa doctrina, teñen a capacidade eles solo de interpretar o Corán. Entón, son por unha parte os animadores do pueblo, pero por outra parte son, ademais, os legisladores do pueblo, porque son os que teñen a verdade do Corán. Para eles, afortunadamente, entraron sempre en conflito cos sunnitas e, sobre todo, cos poderes políticos. E estos ayatolás sempre viviron en íntima comunión co seu pueblo. Un pueblo que, justamente, é o sector máis desprotegido. Basta ver as fotografías, hoxe, por exemplo, calquera día, pois, as fotografías ou as tomas de televisión. E verán ustedes que ali onde están os ayatolás hoxe en Argelia é nas zonas de pauperadas. Donde teñen eles os seus centros son os barrios pobres. Ali, no medio do pueblo, convivindo co seu pueblo, ali viviron os ayatolás. Sempre. O que sucede é que os ayatolás non tuveron a oportunidade de elevar a categoría política o seu apoio social. O exemplo de Khomeini é un exemplo que vai a romper un esquema. E xa que en Irán, ese pueblo conducido por estes sacerdotes puderon conquistar o poder, por que motivo non é posible facer o mesmo en outras zonas? E isto, a través dos hermanos blancos, que de un dos grupos entrou de Egipto. E isto é o que acaba de suceder en Argelia. Naturalmente, que un pueblo que acaba de votar masivamente o ideario da FIS, é dicir, do movimento este, non son todos xiitas, nin por suposto son todo o pueblo. Hai un modo de castigo, o goberno que leva aí na orden de independencia en Argelia. Hai un modo de castigo á corrupción generalizada dos gobernos que había e que hubo hasta este momento. Pero que non cabe dúbida é que hai un fermento social latente, perfectamente conducido por os ayatolás e fixen ustedes que na mesma medida e coa mesma rapidez con que as autoridades que deron un golpe de Estado blando, sin derramamento de sangre, pero un golpe de Estado, para impedir o acceso a este sector, na medida en que eles van metendo nas cartas os ayatolás, van aparecendo outros ayatolás. E a tensión está aí aberta. Significa isto un foco de tensión moi alto, porque non é solamente cuestión que no debate ustedes poderán discutir e discutimos si é legítimo frenar un proceso de democratización ante o peligro de un dominio que poda haber de un sector non demócrata, este é un tema importante, sino, sobre todo, porque isto pode prender como unha especie de pólvora e pode afectar a casi todos os países árabes. Países árabes que empezan a despertar, porque o tremendo é que estes países, tremendamente ricos, poseedores das enormes capacidades de recursos petrolíferos, manteñen uns grados de marginación social máis elevados do mundo. Ao lado destes jefes que andan por aí, que nos visitan en Marbella e en outras zonas, ao lado deste testimonio, diríamos, asilvestrado destes homens, como é posible que estes homens que van a ser palacios sean os descendientes daqueles que fixeron a lámpara? Pois, ao lado destes exemplos, diríamos aí, pois, regaños de homens que están únicamente supervivindo. É dicir, que existe unha especie de levadura que permite que ese simundo desierto, ese vento furacanado que procede de unha ideoloxía, ainda que sea fundamentalista, ainda que sea irracional e absurda, pode prender e pode ser como un regueiro de pólvora. Sabe moi ben o señor Hassan de Marruecos, que está moi preocupado justamente polo seu futuro, por ese motivo. Ese é outro foco de tensión. Pero hai un foco de tensión, señores, aberto, que é como unha ferida aberta no mundo desde o ano 1990.
1948, que é o dos palestinos e o dos israelitas. Que é como unha especie de ferida nunca pechada e sempre sangrante. Ustedes saben que o problema nace da seguinte forma. Evidentemente que antes de Cristo estuvieron ali un señor que se chamaba José. Se está claro, antes de Cristo. Logo, eso poblaron povos completamente distintos. Eso todo perteneceu no século XIX ao Imperio Turco. E cando se desfai o Imperio Turco despois da Primeira Guerra Mundial, despois da Guerra do 14, e desaparece o Imperio Turco, os países occidentales, Francia e Inglaterra, puxeron os ollos daquela zona. E entón Inglaterra convírtese en protectora de un inmenso territorio que non se circunscribe á actual Palestina, sino que colle outras zonas por tanto. Francia, por súa parte, ocupa a parte máis norte, que é a parte de Siria e a parte do actual Líbano, repartidos en filamentos. Pero ningún dos dous sabía exactamente que facer con esos territorios. Paralelamente, aparece un movimento que se chama o sionismo, que arranca de finales do século XIX. Os xudeus en Europa, cansos de ser unha especie de rebaño batido permanentemente por os malos humores de todos os europeos de todo o mundo, entenderon que había que deixarse de conservas e que había que construir un modelo político e para iso había que ter un Estado. E os congresos sionistas que se veían celebrando por toda Europa, se veían celebrando desde finales do século XIX, empezan a diseñar o futuro dunha maneira clara. Teñen ideólogos, Haas, por exemplo, teñen economistas, teñen un grupo selecto de personas que empezan a pensar a Biblia sí, pero que necesitamos en un país, un territorio y un Estado. Naturalmente, o caso de buscar ese Estado. Pero eles puxeron os ollos, lógicamente, a súa Jerusalén de sempre. Eran os ollos postos aí. E inician unha política amiga e inteligente, que é a política dos asentamentos, que ainda hoxe estamos no tema. É dicir, a todos aqueles xudeus que viviran en Europa ou en calquera parte do mundo, que quixeran ir a vivir aquí, ese organismo se encargaba de comprar casa e de comprar terras. Ya estaba, pero acaba unha serie de condicións. Condicións que foron asumidas posteriormente por a Constitución israelí vigente. Por exemplo, que esas terras nunca poden pasar a mans de xente que non sexa xudea. Por exemplo, que se fan falta al resto proletariado, de ninguna maneira se contrate os que non sean xudeus. Por la sencilla razón de que de esta manera estamos aumentando a capacidad adquisitiva de los enemigos. Y esto está perfectamente planificado, y esto empieza a ponerse en funcionamiento a comienzos del século XX. Naturalmente, son señores que compran terras baratas porque allí había campo unas cuantas cabras, unos cuantos miles de palestinos, pero no había más. El feito de que se vayan situando, de que vayan creando riqueza, evidentemente no me van mal visto por nadie, hasta que empieza a descubrirse que hay un plan detrás, o plan de ir creando asentamientos en esa zona. Consiguen, con muchísimas dificultades, que o ministro de Asuntos Exteriores inglés, Balfour, en cierta ocasión, no en 1915, nunha carta, simplemente di, hombre, pues no estaría mal pensar en un futuro que os israelitas toparan aí na Palestina un asentamento. Chegou iso. Non é ningún decreto, non é ninguna lei, non é ningún tipo de proyecto político, unha carta privada. A partir dese momento, o movimento sionista di que Inglaterra ampara os seus objetivos e inicia unha campaña e unha propaganda verdadeiramente importante. Cando, despois da Primeira Guerra Mundial, isto se parte, etc., Inglaterra empeza a sentirse acosada, porque evidentemente os países árabes empezan a decir que usted está permitindo os asentamentos dos xudeus aquí. E iban en momento. Porque no ano 1928 había 600.000 palestinos e apenas chegaban a 100.000 os xudeus. Pero 10 anos despois había 1 millón de palestinos, a pesar da presión demográfica dos países árabes, 1 millón de palestinos e 600.000 xudeus. E todo isto non por reproducción, diríamos, non, senón que simplemente por asentamentos. Cando chegamos a Segunda Guerra Mundial, saben ustedes perfectamente que o destino de gran parte dos que escapan é precisamente Israel. Entón, todavía non hai unha situación xurídica clara, non hai independencia para nadie. Aquí non hai inglés, diríamos, é protectorado de inglés. Pero ali hai 600.000 ou 900.000
xudeus instalados. E perfectamente instalados. Entón, chegado o momento de terminar a Segunda Guerra Mundial, de dices expresións. E expresións chegan hasta tal punto que Inglaterra, no momento determinado, non sabe xa que facer. E justamente o momento en que Israel rompe con Inglaterra, que se alía con os Estados Unidos. É o momento en que aparecen sindicatos xa creados, e aparece o Mossad, o gran servicio secreto, un dos mellores do mundo, evidentemente. É o momento en que aparecen grupos terroristas como IRGUN, que poñen bombas, que masacran en concreto, en un día determinado, un hotel inteiro, en donde estaban non solamente palestinos, estaban representantes tamén de diversos países, pero que non estaban dispostos a darle a independencia. Este conjunto de circunstancias, máis a falta de cohesión e de entereza por parte dos países árabes, que deixan evidentemente na estacada os palestinos, é o que vai a determinar a resolución da ONU no ano 1948, que divide todo aquilo en dúas partes. Unha zona que é para os palestinos e outra zona que é para os israelíes. O que sucede é que ningún aceptaron a resolución e os outros aceptaron a resolución. De maneira que, desde o momento en que Israel non acepta esa parcelación, esa división, pois Palestina non existe. Desde o momento que para os palestinos Israel non existe, pois tamén todo é deles. É dicir, estamos nunha situación tan absurda, en que desde o punto de vista diplomático, a excepción de unhas reconocimientos que empezou a facer a OLP fai uns anos ainda, de reconocimiento de Israel, o que todo desde Camp David, pero eso foi solamente Egipto, non foron os palestinos, todavía nin os judeus reconocen os palestinos, nin os palestinos reconocen os judeus. Que sucede? Que naturalmente, nada máis declararse independencia, como non están dispostos a aceptar a división que fai a ONU, entran na primeira guerra, pois Palestina e Israel. Unha guerra que se salda naturalmente con victoria xudeu dos israelitas, que xa se incorpora un tercio máis do territorio. Como posteriormente houve dúas guerras máis, cada unha das guerras que terminou con victoria dos israelitas, moito mellor preparados de todos os puntos de vista, militarmente falando, por suposto, levou consigo que prácticamente hoxe todo aquilo pertenece dunha ou de outra maneira pertenece a Israel. Como saben que esta é unha situación que de ninguna maneira se vai a manter porque a ONU sigue insistindo no cumprimento da división inicial, a política actual que están facendo os israelitas é manter a política de asentamentos, non na zona que era súa, porque evidentemente se é súa, será sempre súa, sino na zona palestina, neste momento ocupada por os israelitas. Naturalmente, na medida en que ali se poñan 15.000 familias vivindo, cando chegue o momento de facer a división, non, isto, aquí hai máis xudeus, máis xudeus israelitas que árabes, porque ese é outro. Cerca de 1 millón de árabes tuveron que salirse da súa terra e tuveron que iniciar o camiño, pois, de atopar acollida en Xordania, país inmediato. Posteriormente, cando Hussein, no famoso septiembre, aquel matou dunha maneira brutal as mellores forzas de élite que tiñan ali os seus compañeiros de religión, de raza, tuveron que escaparse ao Líbano. Cando se introduceron os sirios, recorden ustedes, tuveron que iniciar outra especie de movimento político. Palestinos é outro pueblo sin terra, sin Estado. A conferencia que se verificou en Madrid recentemente xa que non sabía que non iba a ter absolutamente ningún tipo de solución, como resultou. Foi un éxito, evidentemente, para España a capacidade que manifestou en 15 días organizar unha asamblea como a que foi capaz de organizar, o cual demostra clarísimamente que aquelas cousas que daban 5 anos preparándose, como por exemplo esto, non funciona. Aquilo que preparamos en 15 días fomos capaces de hacerlo e parece ser que lo fixemos bastante ben. Cual quer decir que a nosa filosofía era a improvisación permanente, pero aquela conferencia non tiña evidentemente futuro, e por eso non soube nada. A prensa, a televisión, todos os días encargábase de falar do éxito da conferencia. O éxito foi simplemente sentarse na mesma mesa, insultarse uns a outros, eso sí, unha extraordinaria dignidade. Bueno, pero non máis. Conseguiuse, por lo menos, que o presidente de Israel non se erguera da mesa ou o representante de Palestina, non se pode falar de presidente. Claro, nun país ocupado como é Palestina non pode haber eleccións. E de eso se van os israelitas para decir que a representación de Palestina non é unha representación legítima, porque como non pode haber eleccións non pode haber representantes.
non ocupados. Isto é outro foco de tensión aberto para concluir. Simplemente dúas líneas a unha especie de polvorín que está aí e que outro foco de tensión é que debe ficar, florece, explota e se manifesta, que é Centroamérica. Centroamérica é un polvorín aberto, porque evidentemente ustedes saben que as condicións infraestructurales e sociales de toda Centroamérica pois non se resolveron, ni se resolverán, parece ser, con incerta inmediatez. Países de monocultivos, con un único comprador de Estados Unidos, están condenados ao pánico nacional, que fixa os precios e que compra. Países, por conseguinte, que non teñen defensa económica. Por outra parte, o Banco Internacional, creado justamente para ajudar aos países a salir da súa depresión, foi cebándoos a través de créditos fáciles, abundantes, que normalmente foron utilizados por os grandes dictadores para facer grandes exércitos. Si a eso unimos o fenómeno de Cuba, que desde o ano 1960 veu actuando como unha espoleta, funcionando continuamente, generando ideoloxía, que non só ideoloxía, creando cuadros que os ubicaba en Nicaragua e que os ubicaba en El Salvador, en Guatemala, xa comprenderán ustedes que aquilo é un auténtico polvorín. Un polvorín que neste momento dá a sensación de que as cuestións empezan a sentarse. Nicaragua houve unhas eleccións, por conseguinte a guerra civil parece que terminou. El Salvador, recentemente, uns e outros se abrazaron diante da catedral todo en medio dunha misa. De outras cousas, non? O emblema e a simbología é unha cousa que funciona cos marxistas e cos outros, claro, todos a misa e se abrazaron ali. Bueno, pois eso, despois dos grandes abrazos, creen ustedes que as feridas están curadas en cuanto menos, porque mentras teñamos un país analfabeto no 40 e tantos por cento a excepción de Nicaragua e Mozambique, un país en donde os graves problemas da infraestructura económica siguen exactamente os mesmos, porque siguen dependendo sustantivamente do único gran mercado que é o americano. Un país que non toma unha decisión política sin consultar as comentadas, comprendan ustedes que existen as condicións objetivas para que isto podamos calificar de auténtico polvorín. E pode ser Granada un día, e pode ser Jamaica outro día, e pode resultar que Guatemala está en tensión permanente, en calquer momento, pois as guerrillas volvan outra vez a ocupar. Este é un polvorín aberto. O caso de América nos daría bastante máis tempo. Eu estuve recentemente aquí e vin como aquilo evidentemente é outra cousa, pero que certamente tamén que as condicións son tremendas e que existe unha mellor diversificación de carácter económico en algúns países punteiros. Parece que empezan a apuntarse as condicións de carácter económico, pois a Argentina en concreto. Este presidente, por lo menos, consiguiu algo fundamental, que foi asegurar a moneda, que xa non é bom. Señores, estes son algúns dos focos de tensión que existen no mundo. Foi para mí un placer poder ofrecerles esta rápida, elemental visión, sobre todo esperando que ustedes agora fagan as súas aportacións que eu encantado explicaré ou preguntas que eu intentaré contestar. Demográfica muy fuerte frente a los países ricos depauperados demográficamente, posible tensión na actualidad. É unha tensión que ten moitas lecturas, que ten moitísimas lecturas, e que están determinando determinadas políticas. Por exemplo, Suecia, caso de un país rico, con por menos un nivel de vida do estándar económico, con unha fortísima reducción da demografía, que empeza a sobre justamente agora. El problema tremendo que ocasiona, o problema de que para manter os niveles de industrialización que están habituados, e para manter o estándar de vida que están habituados, evidentemente necesitaban man de obra que viniera de fora. E aí a chegada dos turcos, a chegada dos italianos e a chegada de outros grupos humanos, incluídos por suposto os galegos que tamén chegaron a Suecia. O problema que nos enfrontaron en Suecia é un problema claro.
manifesto é o problema, primeiro, de tensións culturais, porque estes aportes que chegan, pois non teñen, diríamos, as pautas, as conductas habituales deles, pero o problema incluso que, levado isto ao extremo, chegaría un momento en que Suecia chegaría a ter menos población sueca que población humana. Isto empeza a ser corregido, parece ser, a través de campañas que existen. Eu non quero falar de mecanismos instintivos dos pueblos para salvarse a través da reproducción genética, pero sí, evidentemente existen fenómenos como que estamos vendo de potenciación inteligente, seguramente, de potenciación de unha política de carácter demográfico. Francia, si llegas a tener determinados fillos, te paga la muchacha. Entonces, evidentemente, bueno, pues hay una especie de motivación, incluso con realidades de carácter económico, no sé si en realidad o proyecto, pero eso estaba ahí, motivaciones. Otro problema é un problema, en cambio, contrario. O problema dos inmensos pueblos, unha presión demográfica tremenda, que non hai posibilidades de que isto funcione, a non ser que recurramos, pois, que se recurra ao cosmos, o método tradicional, que é unha especie de equilibrio a través das pestes. As pestes funcionaron sempre como un equilibrio demográfico tremendo, debe ser. Cando hai unha superpoblación, por los que hai fames, automáticamente unha peste diluviana se mataba na India a un par de millóns de personas. Isto é tremendo, pero en realidad, se non hai outro tipo de solucións, seguiremos por ese camino. Ese problema da superproducción é un problema que algún dirigente, en concreto na India, intentaron paliarlo a través dunha política de restricción de natalidade. Pero non solamente certos sectores do pueblo, sino, sobre todo, por certos poderes institucionales religiosos, mantuvieron unha oposición terminante a cualquier tipo de acción desta índole. Entón, non solamente católicos, porque os católicos menos, sino tamén das religións propias daqueles países. O que eu non acabo de ver é que nunha concepción espenteriana de historia chegaríamos un momento en que vamos a supoñer que os povos pobres, os povos, diríamos, secularmente afamados, van a iniciar un movimento, unha especie de movimento de, outra vez, un Genghis Khan, que procedendo do Oriente arrasen con Europa ou con este mundo envilecido, empodrecido, e que vive demasiado. Esta visión, diríamos, spengeriana, de unha civilización que por supervivencia erguese, ponse en pé e arrasa con todo aquilo, é unha concepción que hoxe se entendía. Por la sencilla razón de que esas hordas indias serían paralizadas unha simple bombilla. Son os ustedes. Non sei se le podría hacer dudas. Sí. Pero pode proseguir, non? No, posiblemente se está vendo como as inmigracións destes países subdesenrolados están infiltrándose, por así decirlo, nos países capitalistas, ¿no? Esto pode crear certos... Sí, problemas evidentes está creando. O caso, o sistema capitalista é un sistema moi sabio. Por no sentido de que sabe perfectamente rentabilizar e utilizar e manipular os mecanismos. Cando os chinos empezaron a invadir Cuba, en mitad do século XIX, porque coincide no momento en que hai un despegue moi importante da industria do azúcar, o momento dos ingenios de azúcar, sobre todo no capital americano, necesitaba moita man de obra, non había, empezan a chegar os chinos. Sí. O sistema capitalista empezou a utilizar, pero non se conta que os chinos eran un peligro tremendo para a independencia, porque como non estaban enraizados naquela terra, fácilmente podían unirse ao sector independentista de Puerto Rico e de Cuba e engrosar as súas filas, porque non tiñan amor a nada. Podían ser unha especie de batallón de reclutamento fácil. A solución foi inmediatamente cortar eso de los galegos. A partir do ano 1854, as brigadas de galegos que van a traballar a Cuba e a Puerto Rico é un fenómeno perfectamente constatado. Como decía Urbano Feijóo, Sotomayor, diputado progresista, galego, de Pontevedra, cando presenta o proxecto precisamente para facer unha destas sociedades benefactoras de exportación de homes, decía que evidentemente hay que nuestra labor. Ama la tierra, y cuando tiene la tierra, no la suelta y lucha por ella. Metamos aquí gallegos que esto evidentemente va a ver. Es decir, los sistemas, los países, ¿qué está haciendo el capitalismo?
aquí es que están todos os días chegando as costas mosas. Se non houver amparos ilegais por parte das grandes empresas, non podían chegar, porque sabían que aquí non se agarraba nada. Pero entonces, si poden entrar na construcción, porque existen constructores que dan traballo a esas personas porque lle pagan a mitad do que pagaría un nativo de aquí, entonces, pues, o sistema capitalista, pues, que evidentemente utiliza todo eso. Eu queria preguntar, aí está o que pasou ao longo de todo o século de como o último episodio deste regulamento do mundo soviético, e non estamos reducidos para ver a un número menor aos habitantes que comemos, que temos un nivel de vida moi alto, e non é o fin de século da miseria máis da fame e da necesidade, vamos, casi inconcebible no século XX. Vamos a ver si interpreto ben, me sorprendería me interpretaste ben. Queres decir que esa fame está en moita Rusia? Non, é máis que hoxe vemos que estamos Sí, claro, evidentemente. Tiene unha amiga que está estudiando ali, comercio, na Universidade de Moscú, e saben ustedes canto paga pola habitación. Unha habitación normal, para o baño e todo. 1.500 pesetas ao mes. 1.500 pesetas ao mes. E preguntei, e a comida canto se costaría? 2.000 pesetas. O sea, con 3.500 pesetas, señores, tomen nota. Podes estudiar nunha universidade de Moscú por 3.500 pesetas ao mes. É inconcebible, porque gana 4 o 5.000 rublos. Bueno, 4 o 5.000 pesetas ao mes. Entón, eso aí está. O que eu penso que estamos, que vamos a pensar de forma optimista. E se pensamos en forma optimista, significa que hai que pechar o proceso da Guerra Fría que para mí estuvo vigente esta hora. O proceso armamentístico do mundo estaba comendo as cantidades máis brutales que se poden ustedes imaginar en cartos. E isto frenas. En Rusia non ten sentido, ni que medios. Pero Estados Unidos entende por qué. Para que ese proceso armamentístico en Estados Unidos? Para que? Naturalmente, isto significa moito que a reconversión que ten que facer toda a industria supertecnificada ten que orientarse para outro tipo de objetivos. Porque contra que vai evitar? Entón, automáticamente significa que aqueles países que pertenecían á órbita dun lado ou de outro lado, pero porque tiñan un enemigo inmediato, tiñan que reforzarse, ter un exército poderoso, acordamos de Pakistán, por exemplo, que un país con fame, pero un exército poderosísimo. Evidentemente, isto todo un desplómase, porque a razón fundamental desaparece. Quedan as liortas entre veciños, entre países inmediatos, pero o gran problema que quería Estados Unidos e Pakistán era que non partiera un gran exército ali, no corazón de Asia, para que en caso dunha guerra mundial, ter ali cercos, o seu pé, asegurado. Isto todo desaparece. Entón, vamos a ser optimistas. Vamos a pensar que o desplome do mundo soviético, o feito de que aparentemente vai a quedar un solo amo no mundo, vai a ter unhas ventaxas de outro tipo. É dicir, hasta incluso na seguridade da vida. A que ven seguir construindo artefactos mortíferos cada vez máis eficaces. Se non é amigo. Se Estados Unidos aquí pode imponer. Non ten sombra militar. Entón, supoño que para que tendrá que ver unha nova concepción. Por eso decía ao principio que seguramente estamos no término dunha era e empezamos unha nova era histórica. Era histórica donde hai un solo país que domina o mundo, que se descompondrá. Porque un país penso que ten dentro cáncer suficiente para a súa propia descomposición. Porque tan grande como é Estados Unidos que se foi Roma, aquel tempo moito máis grande que Estados Unidos se descompuxo. E nós somos grandes, o cabo tamén, e nos descompuxemos. Entonces, é unha das etapas históricas. Isto creo que estar acostumbrado a ver que as primacías e as primogenituras é un fenómeno relativo. Cando falamos a niveles de séculos, Estados Unidos pasará. Entón, quere dicir que estamos no principio dunha reacomodación nova do mundo, non só do mapa, sino seguramente das relacións políticas entre os pueblos. Se é significativo o feito de que esos dous países que tuveron armas para acabar e eliminar o mundo, nunca as utilizaron. É dicir, quere dicir, bueno, armas solamente cando foi por parte da Guerra Mundial, pero non se utilizaron. É dicir, que xa
diríamos que a mesma forza genera menos. E hoxe que non existe eso, eu creo que vamos a ganar en seguridade mundial. Vamos a ganar posiblemente en que gran parte da producción da renta mundial non se dirixe ás armas. Por iso hai que ser optimistas, por iso hai que ser optimistas. Hablando con el optimismo que el optimista que está hablando, ¿no te parece que puede ocurrir que si no hay enemigo se inventa? Claro. No, pues cuesta caro. Perdón, Ramón, cuesta caro. Sin embargo, hay ciertos grupos, económicamente hablando y políticamente hablando, interesados en que el tinglado se desarme, porque se traen ellos, digamos, la propia supervivencia. Ejemplo, tenemos ahora mismo la cuestión de la OTAN, si no es tan necesaria, como hipotéticamente era antes, sin embargo, sigue existiendo. La cuestión de Irak, el año pasado, pues ahí está, el ejército de los más poderosos, realmente, bueno, pasó lo que pasó, y está pasando esta cosa. Esa es una de las cuestiones que no sé por qué eres tan optimista, porque... Yo soy ideológicamente optimista. Sí, y a nivel más general también, que es lo siguiente, estamos hablando de sistemas que caen, que degeneran, que dan lugar a otros, ¿no? Evidentemente, el sistema soviético, pues por razones que se dio, cayó y dio lugar a lo que dé lugar, no sabemos lo que va a ser eso, ¿no? Ahora bien, el sistema nuestro capitalista, ¿cuál crees que puede ser su red fiscal? Sí. ¿Hasta qué punto se puede estar, digamos, como esto estoy diciendo, sistemáticamente un conjunto de bienes inservibles en estos casos, no necesarios las mismas armas, cuya demanda realmente cada vez es más limitada? Importante, la subproducción está en todos los sectores tradicionales. La subproducción que existe es algo que está ahí. ¿Hasta qué punto se puede mantener? Y segunda cuestión, ¿tú crees que el sistema no puede ser que el fiscal sea los dos? Yo creo que vamos a ser verdad, pero vamos allá. Para la cuestión, a primeira, os grupos de presión que controlan os armamentos do mundo, os que fabrican, e por conseguinte os obteñen os básicos dividendos, está claro que van a perder. Está claro que non van a perder ni a renunciar fácilmente pois a esos beneficios extraordinarios. Bueno, pero é unha lei de vida. O sistema capitalista, sabes perfectamente, cando chegaron as máquinas para facer as conservas, hubo que estropear as máquinas que hasta ese momento servirían para facer fogo. Esos son recambios que existen nos poderes económicos. Entón está clarísimo de que esos grupos de presión que existen teñen que reconvertirse. Eu parto do suposto que a invención mortífera, as armas en definitiva, non teñen un único objetivo que matar. Sabemos perfectísimamente de que iso teñen unha pluriutilidade. E que a capacidade de análisis de investigación pode utilizarse para outros fines distintos. Eso está claro. Eso lo sabemos perfectamente. Que o proceso nuclear sirve para matar, pero sirve para facer tamén enerxía. Entón, quero dicir que o sistema capitalista e os grandes grupos teñen que reconvertirse. Porque o que o sea, irá, casos como Irán, van a tener poucos. Bueno, que Todo el mundo ahora, o sea, pero quero dicir que van a tener poucos, porque o mundo ahora está dependente de Estados Unidos. O está comprado por Estados Unidos, que tiña as miñas dúbidas de que seña precisamente o temor militar. Non quere dicir, cuidado, que o feito de que non teñamos a unha Rusia non vai incrementar, nin vai existir o gran poderío militar americano, se absoluto pensamos. O que eu digo, que insisto, é que se corta a carreira armamentística, que dicir. Esa carreira é sin fin, que non tiña fronteiras, en donde a través dos espionajes sabíamos que os rusos están inventando unha bomba que non sei que hai que inventar unha máis perfecta, que o avión que xa pode botar a bomba sin piloto. Bueno, pues hai que inventar un avión para que con eso eu creo que se vea, porque non ten enemigo para eso. Ahora, que vai ter un gran poderío militar Estados Unidos é indudable, máis ainda, vai exercer de carga mundial. E non fai falta moita cousa para paralizar os argentinos, basta que mande aquí unha das súas divisións, eso é paralizo moi pronto, e eso nos últimos modelos de avión é punto. O tema outro, que era o tema, a onde van a onde cal son o fin do sistema capitalista? Non ten fin. Non ten fin. Porque se autoalimenta. Na medida en que é capaz
de ir xerando simultaneamente máis capacidade adquisitiva na xente e, por conseguinte, máis capacidade de consumo, automáticamente estáse perpetuando, porque este sistema está producindo as necesidades que mesmo vai crear. Por iso, en fin, por iso xa empezamos a falar das semanas de traballo de 3 días. E traballas de 3 días ou toda a semana nada máis. E xa os sociólogos están co tema do ocio. Que facemos con unha sociedade onde se vai a traballar 3 días ou 4 días a semana? Claro. Por ese camino se vai. Entón, eu penso que en este momento, desde o punto de vista interno, dialéctico, non ten posibilidades de freno. As posibilidades de freno veñen por outro lado, a través de unha ideoloxía distinta. Isto é a cuestión. Cando temos unha ideoloxía como a que temos socialista, que evidentemente vai contra os elementos básicos da concepción capitalista, cando se aplica fracasa, é un pésimo argumento justamente para que isto triunfe. Agora, a utopía sigue vindo. E a utopía non necesita tanques para extenderse por todas partes. En efeito, os Estados Unidos sabían perfectamente que podían taponar con tanques as cousas, pero que sería seguir avanzando. Entón, está a outra solución, que é a solución, diríamos, de un emblema ideolóxico distinto, que sería capaz de socavar o sistema capitalista, pero cuidado, que sería capaz de satisfacer as necesidades do homem. Porque, senón, máis inventos e máis inventos. E a ver agora que inventa un modelo socialista que funcione. A ver, quiere poner ese cascabel al agua. Después de lograr un fracaso todo esto. Yo quería preguntar, ¿qué sentido tiene el nuevo orden que están sufriendo el nacionalismo como sociedad de España? Vamos a ver. É moi interesante a pregunta, porque isto dá ocasión para algunas cuestións. A primeira cuestión que hai que poñer dentro da mesa é que cando falamos de nacionalismos non lle temos que ter medo as palabras, pero en ningún sentido. Entonces, cando se fala de nacionalismo, eu falo de un nacionalismo sin fin. Está claro? Un nacionalismo que pode determinar o que sea. Unha independencia. Primeira cuestión que non hai que, diríamos, ter medo a nada. Pero hai que ter outro cuidado tamén. E é que curioso que aquí falas de determinados nacionalismos e non se fala de outros. Por que? Porque esquecemos que o nacionalismo de dereitas é tan nacionalismo como outro, en cambio nacionalismo. Porque, que eu sepa, non está todavía en ningún sitio demostrado de que o nacionalismo necesariamente tiña que entrar na orbe ideolóxica do socialismo. Esta é unha fórmula, pero hai outras. Entonces, que curioso que o caso de Croacia, o caso de Letonia, Lituania, etc., aquí nunca se fala deso. O de Croacia tan gordo que hai que pagar. Porque claro, sabemos perfectamente que os croatas dan unha independencia, pero é unha independencia ultraconservadora, de dereitas. Pero de dereita non sei hasta que punto incluso democrática. O señor para mí é o nacionalismo tamén. Eu aposto porque que se acepto o nacionalismo, acepto como unha solución. Non, é dicir, non está para min antes a ideoloxía que informa que o feito nacionalista. Para mí antes está o nacionalismo. E por conseguinte, tan legítimo un como outro. Para aqueles que opten como solución futura para a humanidade do socialismo, comprenden que para eles só hai un nacionalismo, que é o socialista. Pero é un nacionalista, debe ser. E para casar, pero é un nacionalista, debe ser. Pero para entendernos, e repito, por outra parte, si ten medo a nada. Porque, señores, desde que Holanda, hace 100 anos non era unha nación, prácticamente, 100 e pico de anos. Non eran dúas nacións, eran os Países Baixos. E hoxe hai dúas nacións, e non pasou nada en Europa, non pasou nada. Entón, o novo orden, a onde vamos, por unha parte está fomentando a aparición de nacionalismos de moi diversos signos. Como saben de un esquema marxista, socialista, todos os novos nacionalismos que salen no centro de Europa son de dereitas, pero por unha lei elemental de fuxir de aquilo do que queren escapar. Entón, non pode extrañarnos que en este momento ningún dos nacionalismos que están aparecendo en Rusia queira que se defina marxista por principio, ni moito menos.
ao contrario, que era romper os signos de identidade que precisamente os identifican co pasado. Un pasado que es identidade. Entón, primeira constatación, que están surgindo nacionalismos, nacións que, desde un punto simplista, nos están complicando a cousa, porque, evidentemente, simultáneamente vamos a Europa das nacións, vamos a unidade. Aquí veñen ahora os nacionalismos a verán entorpecer este proceso de integración. Bueno, por a sencilla razón de que unha cousa non ten nada que ver con outra. Ten absoluto. O proceso de integración europea é posiblemente o proceso de integración mundial. É un fenómeno que afecta directamente aos Estados. Os Estados sí que están perdendo progresivamente, pois, poderes. É dicir, o Estado, conforme aquel modelo decimonónico de soberanía absoluta, con fronteiras, con exército, con moneda, con banco propio, etc., isto está desaparecendo. Mentre que o concepto de nación, incluso de concepto de nación Estado futuro, que serán os Estados que están aparecendo, pois evidentemente nace sin tantas ínfulas, non ten nada que perder, nace máis humilde. Sabe perfectísimamente que non é como o Estado español, que na medida en que Maastricht lle aprieta o botón, perde unha facultad que tiña hasta este momento. Entón, o problema para os Estados é para aqueles tipo de Gaulle que defendían un tipo de Estado absolutamente soberano. De Gaulle morrería en este momento de susto. Morrería, pero de auténtica rabia, ver como a súa Francia vai perdendo progresivamente funcións estatales, en beneficio desa identidade nova que se está a crear. Pero que, además, Europa, o que necesita é diversificación, necesita simplificar os procesos burocráticos, eliminando facultades aos Estados. Porque o que non vai estar disposto no mercado común é que unha resolución pase por 14 Estados, se discuten 14 parlamentos, teña 14 oposicións, 24, eso que se complica. Hai que simplificar o proceso. Pero eso non priva de que Europa está necesitando a diversificación que existe. A diversificación cultural, gastronómica, a diversificación real que existe na sociedade do mundo. Isto é o que se quere. Entón, non confundamos as cuestións. O proceso de integración sí molesta os Estados. Pero o proceso de integración non está venido como un proceso de creación de nacionalidades. E sobre todo isto, teñamos tamén moi claro, cando defendemos un modelo nacionalista, que queremos? Si antes de nada queremos un modelo social, ou que si queremos un modelo de división xeopolítica. Si queremos un modelo social, naturalmente, pois eso, os que son socialistas a ultranza, pois non poderán aceptar un nacionalismo que nace de deretas, capitalista. Os que cambian, depoñen o concepto de nación a ninguna outra cousa, do color que sea, pois evidentemente, a mí non me preocupa nada, e que lo haces de dereita. Pode preocuparme por outra cousa, non por nacionalista. Yo quería antes que quisiera falar de nova evaluación. Unha evaluación de que na nova batalla, o que se hizo ahora a altura da Guerra Fría, que era cuando estaba baseada no famoso equilibrio do terror, a capacidade de mutua de destrucción, como tiveron as potencias, e quixéramos unha evaluación, e aí viene a nova batalla, se o bloque americano ou foi un erro que existe soviéticos, que entraron ao trapo en esa xugada, que creo que era unha xugada ao menos tenso, que foi unha xugada moi calculada, para que, bueno, os alumnos que... Sí. Vamos a ver, durante o período que tuvo a Guerra Fría, non houve vencedores ni vencidos, porque se ben é certo que Estados Unidos aproveitaba aquela oportunidade de meterse que podía, Rusia facía o mismo. Afganistán entraron os tanques. Os outros entraron en Santo Domingo, entraron donde podían, íbanse colocando. Cando a situación non se fixe posible esta coa guerra, Vietnam, Corea, donde hubo que loitar kilómetro a kilómetro as Forzas Armadas, e ao final quedaron como estaban. Desde ese punto de vista de xeopolítica que digamos, os dous, en África, que era un terreno máis virxe, donde poderían proyectarse con maior facilidade, llegou a asegurar que en este momento prácticamente están equilibrados. Porque mitad dos países árabes son pro-socialistas, y tamén é outra paradoxa, países islámicos, países todo esto, e logo a outra parte pues, é máis ben pro-occidental. Entonces, en este sentido, non hai victorias. A victoria final está clarísimo que cando o enemigo se desploma, se chama os pés, está clarísimo que é o vencedor. O que hai que plantearse é se é por habilidade, por táctica, por estrategia de Estados Unidos ou é por descomposición propia. Hombre,
bueno, Estados Unidos evidentemente puso en función todos os mecanismos posibles para abordar, para afogar económicamente a outros. Como pode Estados Unidos influir? Directamente non pode. Simplemente a través do mecanismo de reiteración. É dicir, si van chegarle a Rusia e que eles están inventando tal cousa, Rusia ten que inmediatamente superarlos. A través dese trapo, ese auténtico trapo que está poniendo Estados Unidos, de forma real ou de forma ficticia, evidentemente, o menguado presupuesto da URSS é un presupuesto que se vai prácticamente orientado hacia, pues eso, hacia o armamento. Claro, Estados Unidos sí o pode utilizar, o pode asegurar, Rusia non pode hacerlo. A pesar de que os dous inventan guerras, pensan ustedes a guerra de Irak e Irán, unha guerra onde tiña moitos intereses tanto Rusia como Estados Unidos para meter a Irak de sobreproducción. É un dos conflitos que andou por aí, pero a pesar de todo, evidentemente, non dá para máis. Entonces, eu creo que non sei hasta que punto a descomposición do sistema é determinada ou condicionada por a estrategia de Estados Unidos ou por a descomposición do propio sistema. E que, señores, un país tan burocratizado como estábamos, un país en donde un simple cálculo mal feito pode significar que a mitad do país pasa tamén de trigo, que teñen que importar trigo. E iso porque pasou por 54 técnicos, pero non se decataron do error, porque o saben, incluso por eso. Cando foi a Nova España, que era a carencia de trigo. Cando isto funciona desa maneira, porque vai ser tan libre, porque non hai os elementos compensatorios que permiten que en caso de unha mala cosecha automáticamente aquí non ten problema ningún. A non ser que non me preocupa que en Galicia hoxe non hai patatas, porque pasado mañana os caminos a poner aquí, hai unha articulación do mercado. Pero claro, cando estamos en un mundo tremendamente burocratizado, parece ser incluso corrupto, que eso de menos, pechado en sí mesmo, e cando todos os elementos que constituyen esa unidade están pasando exactamente igual que o que protagoniza o proceso, non ten solución, non ten salida isto. Eso non ten salida. Si ademais, repentinamente, quitas o único elemento que unificaba, que é justamente o partido, non a ideoloxía que se había morto, senón o partido. O partido unificaba todas as nacionalidades. Por qué? Porque o único partido existente era o Partido Comunista. E isto é que existía o poder en todas as nacionalidades. E había un tirón centrífugo dos dirigentes ou gobernadores das nacionalidades en beneficio das duas nacionalidades. O sea, que había certa movimento. Pero se a isto, por encima, que o único vínculo que unía todo aquilo o eliminas, automáticamente cae só. É como se temos un montón de árboles aquí todas as foliñas secas. E basta que un tosa para que todo se vira abaixo. Non, están cansados os presidentes. No momento do tema do nacionalismo, dizer que, bueno, que non todos os nacionalistas eran de esquerda, porque había algún de derecha. Bastante. Me dá a impresión de que ao revés, de que o nacionalismo originariamente é un sentimento, non unha ideoloxía, un sentimento conservador, que, bueno, foi, teño entendido que Stalin, que definiu un pouco o contexto de nación, de liberación nacional, e a partir de aí saliu movimentos nacionalistas de esquerda, que para mí sempre vivieron unha especie de contradicción entre o internacionalismo proletario, que é o nacionalismo proletario. Non estou de acordo en que todas as nacionalismo foron de dereitas, ao principio conservadores, muito menos. O galego, desde logo, non. O galego, o vasco, sí. O vasco foi que naceu no centro desta nación, foi naceu o partido. E os camaradas, en certa maneira, o mesmo. As sacristías do obispado de Vichy teñen moito que ver con os orígenes do nacionalismo vasco, que é isto camarada. O galego non. O galego naceu, sabe o que foron os meus, non progresistas. E un intento de facer o conservador con Brañas, dichos Brañas, eu quero explicar outra vez. Pero isto non funcionou en absoluto. O galeguismo seguiu sempre unha línea, diríamos, liberal progresista. Liberal e progresista. Claro, cando repentinamente nos enfrentamos co fenómeno socialista que é novo, absolutamente novo, entonces este galeguismo ten que optar. Ideolóxicamente optou non contaminándose para nada, diríamos, do socialismo. Para nada. Castelao conviviu cos comunistas e cos socialistas. E Castelao era un señor de centro-dereita, sin problemas serios. Tácticamente, no Frente Popular, para que lle voten o estatuto, entra no bloque, xunto cos comunistas
comunistas e que Guardia Republicana, nada, prácticamente. Pero a súa ideoloxía supera ese destaque. Debía decir ahora que Castelao é pai de un determinado tipo de socialismo, de nacionalismo, isto é unha falacia histórica. Aí está. Entonces, o que sucede é que desde a guerra para adiante hai un vacío. Aquí non hai nacionalismo desde o punto de vista organizativo de ningún xénero. Entón, ex novo, ex nihilo, sin tradición, aparece un tipo de nacionalismo que existe, perfectamente articulado, que é o nacionalismo das cargas. Está representado neste momento por Europa e está representado por Esquerra. Perfectamente articulado. La reacción nace ex nihilo, por consiguiente sin tradición en absoluto. Non podemos decir que continúa a tradición ideolóxica realista. Eso é falso. Entón, aparece o de Stalin, que quede claro que Stalin non fixo outra cousa máis que copiar. Na súa famosa definición que tanto utilizan en determinados sectores, non fai máis que copiar, e máis copiar incluso un concepto de nación que xa existía na ideoloxía alemana, pero xa existía desde mitad do século XIX, que é cando definen o que é unha nación. É unha comunidade, un povo, é un espírito, un alma, un sentido propio, unha historia propia, un idioma propio, unha cultura propia. E isto que fai Stalin é copiar eso e aparecer automáticamente aqueles seguidores da súa ideoloxía descubren un Mediterráneo. Iso estaba descoberto. O que fai Stalin é simplemente está perfectamente explicado por Justo González Verán na súa tese doctoral. De onde copia Stalin a súa definición famosa. Que todos os socialistas descubren un Mediterráneo. Hombre, porque eso estaba usado. Eso xa aparece, diríamos, na ideoloxía política nacionalista de Alemania e de outros países que vivían nestas comunidades. Non sei como se debe. Que estou moi feliz de estar aquí. De estar en lugar, de estar con ustedes. Moitas gracias. Pero voy a sacarlas. Además es que queda ¿Dónde está el pájaro? Mira, que es la tía. ¿Ves sacar el pájaro, Juli? Que no están después. Tiene miedo a...
Unas palabras para el instituto, por favor. ¿Te gusta? Sí. Ay, qué poco malo, me pongas así. Hola Mariluz. Unas palabritas para el instituto, mujer. Da la cara. Estoy grabando, ¿eh? Sí, venga, hazte la tonta ahora. Yo quería que dejar unas palabritas para el instituto. Verónica. Ay, por favor, qué malva eres, nena, porque ya vas a ver. Pero muy escogidilla ella. ¿Tú qué te creías? ¿Que esto era de broma? Joder, mira, eso de sacar de con estopa con ropa normal. Qué mal pensado. Venga, para allá, ¿eh? La salud del instituto. No, porque ya no me soy siempre viviendo. Otra vez salir igual, no. Ni viviendo ni comiendo. Queremos estar. Nos falta bien. Y nos poner el más de cola, no que la pregola, no tenemos que una foto de ese estilo. Ay, no. ¿Verdad? ¿Verdad que alguien quiere quitar una foto?